María Lago en Muros, Anxo Núñez en Outes, Ricardo Suárez en Noia, Anxo Moledo en Lousame, Balbino González en Porto do Son e Juan Blanco en Mazaricos. Estes nomes completan a lista de candidatos que concorrerán ás municipais polo BNG na comarca de Muros-Noia. A portavoz nacional Ana Pontón participou no acto de presentación dos cabezas de cartel, augurando un resultado histórico en todos os concellos da Bisbarra. Os nacionalistas preséntanse como alternativa de goberno nestes concellos eminentemente rurais, cun programa centrado en mellorar a calidade de vida da veciñanza a través do apoio á mobilidade e á economía local e unha aposta firme polos servizos públicos. E non podemos aceptar como están demolendo a sanidade pública deste país. O Partido Popular convertiuse nun perigo para a saúde dos galegos e das galegas. Non o imos aceptar. Porque cando non hai médicos e médicas, cando medran as listas de espera, cando cada vez é máis difícil o acceso aos servizos sanitarios, isto non é froito da casualidade. Isto é o resultado de 13 anos de recortes e privatizacións do Partido Popular, que sabedes o que queren? Que en vez de ter unha sanidade pública forte, teñamos unha sanidade pública débil, porque iso a quen beneficia? A sanidade privada, que para que traballa o señor Rueda e o Partido Popular. Pontón animou os candidatos a seguir traballando de cara á cita electoral, da que dixo o BNG sairá reforzado, sendo a forza que máis suba, aumentando a representación nos concellos. Próximas eleccións municipais son moi importantes. Temos que conseguir afortalar máis o BNG en todos os concellos, porque é a mellor garantía de servizos, é a mellor garantía de concellos o servizo da xente deste país, de concellos transparentes, democráticos, de concellos transformadores que realmente poñan as persoas no centro, pero tamén é un gran momento para deixar claro que en Galiza se está producindo un cambio de ciclo.